Este espectacular miradoiro da Reserva da Biosfera Terras do Miño é, sen dúbida, un dos saltos máis fermosos da xeografía lucense. Estamos ante a Cova da Serpe, a maior elevación da serra a que dá nome con 841 metros de altitude. Situado ao norte de Friol, este encrave único está dominado por rochas escarpadas con arbustos salvaxes que descende a un bosque encantado con incribles espazos naturais. Coroa a cume unha pequena cavidade a que se lle atribúen varias lendas en torno a unha xigante serpe. Unha das máis contadas pola xente do lugar é que este foi refuxio da filla do señor da Torre de San Paio de Narla e do seu namorado, un plebeo que recibiu a fatídica mordedura da gran serpe antes de acabar coa vida do reptil para defender a súa amada. Un sentimental e máxico lugar o que se pode chegar pola ruta da Cova da Serpe que discorre polos concellos de Guitiriz, Begonte e Friol. O percorrido transcorre entre lendas como a da cidade inundada de Boedo e pasa por lugares de interese como a Fonte de Valdovín, os cruceiros de Burís, o Santuario de Bascuas en San Salvador de Parga ou a Casa de Barxa de Guitiriz.